E atención a este dato, 1 de cada 5 falecidos en accidentes de tráfico son peóns. Na maior parte dos casos, os atropelos non son por culpa súa, senón dos condutores. Pero hai un novo perfil moi preocupante, o denominado peón tecnolóxico. Cristina. Chámanlle así a xente que vai pola rúa móvil en man mirando a pantalla cos auriculares postos ou todas as cousas á vez, o que os distrae da atención ao tráfico. Pasa sobre todo entre xente nova de 18 a 25 anos en espazos como este, en ambientes universitarios ou de lecer. É unha realidade cada vez máis extendida. Abonda con deterse un momento na rúa para ver pasar xente distraída co móvil ou abstraída no que escoitan polos auriculares. A veces sí que pasa, que estás muy concentrado a lo que haces y que no prestas tanta atención a por dónde vas. Que pasa algún coche súper rápido e ti dis, ai, Dios mío, e quitas un segundo auricular e dis, ai, Dios mío, atropéllanme. O denominado peón tecnolóxico abunda especialmente en espazos universitarios ou de lecer para a xuventude. Xente de 18 a 25 anos a que lle resulta difícil desprenderse do móvil incluso para camiñar. Non me gusta moito ir sen a música, a verdade. Eu sei que non concibo ir sin cascos pola rúa se vou eu sola, sabes? Moita xente, sobre todo da nosa idade, sole ir co móvil na man. Procuro non estar co móvil mentres camiño pola rúa, pero sí que é certo que envío moitos audios. As infraccións máis frecuentes son cruzar indebidamente, sen respetar os semáforos e por sitios non habilitados. Cando levas auriculares, por exemplo, deixas de percibir os sons do tráfico. Cada día os vehículos son máis silenciosos, tamén o vehículo eléctrico, co cual xa é difícil percibilos de por sí. Así é todo, hai que sinalar que o 72% dos atropelos non son culpa dos peóns senón dos condutores.